Ola, corazóns, isto é Corazón Disperso, o programa para estar ao tanto da actualidade social en Ourense. O pasado sábado, José Manuel Baltar, o noso amado líder eterno, contraeu matrimonio por terceira vez. O enlace tivo lugar na Deputación de Palencia, oficiado pola mesmísima presidenta do ente, amiga persoal e cómplice da parella. Unha persoa fundamental no desenvolvemento dunha historia de amor lendaria. Un amor a 225 km/h, un amor que lle custou todo o noso amado presidente, empezando polo seu cargo de presidente, aínda que actualmente é senador por designación autonómica, así que continúa vivindo da cousa pública, aínda que fose condenado por un delito contra a seguridade viaria tras ser cazado conducindo a máis de 200 km/h na A52 o seu paso pola localidade de Asturianos, na provincia de Zamora, moi cerca de Palencia. Foi condenado a pagar unha multa de 1.800 euros, os que se descontará o pago da sanción inicial, así como a retirada do carné durante un ano e un día. Trátase da sanción mínima por cometer este delito que o líder dos nosos corazóns atribuiu a un despiste continuado, xa que 54 minutos antes de ser parado pola Garda Civil, o coche oficial co que circulaba foi multado por un radar á altura de Allariz a 173 km/h. As malas linguas relacionan esta multa e a posterior condena por un delito contra a seguridade viaria do expresidente co amor. No seu momento, Baltar asegurou que viaxaba a Madrid para ter varias reunións de traballo o luns pola mañá, aínda que non presentou ningunha proba de que pernoctase na capital, nin sequera había recibos de peaxe. Por tratarse esta cuestión dunha pregunta que afecta a miña vida privada, limitareime a indicarlle que non pernoctei en Madrid e, como en outras ocasións, non se repercutiron cargos nen dietas á Deputación. Todo parece indicar, segundo as malas linguas, claro, que fixo noite en Palencia, unha fermosísima cidade castelá. O propio presidente fixo unha publicación en Instagram para celebrar o feliz momento. Viva el amor! Gracias por ser así, Ana Olaya. Excelente día e inolvidables momentos en Diputación Palencia y Lío Palencia. Memorable día 11 del mes 10 de XXV. Pros que non saiban números romanos, 25. Siempre juntos. Se trata de caminar con decisión hacia adelante, valentía y fortaleza, ilusión y futuro. Segundo informou o diario La Región, nun novo capítulo do simpático branqueamento da figura do noso amado líder. Quen escribiu isto? Algún comunista, seguro. A Baltar non hai que branquealo, nunca fixo nada malo. Perdón. Dicíamos que La Región informó que el novio eligió para la ocasión un traje de chaqueta azul y la novia optó por un vestido blanco tejido tweed con un largo por el tobillo, con una banda a la altura de la cadera sujeta con unos bordados dorados. En cuanto al peinado de la novia, ella se decantó por lucir una ondulada melena sujeta por un bandó blanco y unos grandes pendientes. Parece que o alcalde de Ourense, aquel que non debe ser nomeado, non asistiu á cerimonia e festexo posterior. Morreríalle su amor de tanto usalo. Que mágoa. Desde Corazón Disperso, desexámoslle o mellor a feliz parella. La Región, seguindo cos seus simpáticos branqueamentos. Que manía. Como branqueamentos? A persoa que escribiu isto é unha envexosa. Xa nos gustaría nos afiar tan ben o inconformismo da nosa audiencia como fai La Región. O que fixo La Región foi informar de que la sociedade ourensana recordou el inmenso legado de Benigno Moure. Seguro que vos preguntaredes de que legado falamos. O sacerdote Benigno Moure foi o impulsor da Fundación San Rosendo, que segundo informa La Región é o referente da atención a persoas maiores e con discapacidade, cunha cobertura actual de ao redor de 4.000 prazas e cerca de 2.000 traballadores. Foi ademais, continúa La Región, promotor do termalismo na provincia de Ourense cunha aposta decidida polo uso turístico e de saúde a través de Caldaria. A Fundación é unha das maiores empregadoras privadas da provincia e os seus traballadores e traballadoras teñen unhas fantásticas condicións laborais.
ou algo así. La región asegurou que a misa oficiada polo obispo de Ourense sirvió para recordar el inmenso legado social y el compromiso del sacerdote con los colectivos más vulnerables de Galicia. Os 5 anos de cadea aos que foi condenado por apropiación indebida de case 600.000 euros da herdanza dunha residente dunha das súas instalacións con problemas de saúde mental, polo que sexa, isto parece non formar parte do seu legado. Que cousas tedes? Xa sabedes que a Igrexa Católica é moi de perdoar cousas. Parece que vos molesta moito que alguén non cumpra o mandamento de non roubarás, pero cos actos impuros non tedes tanto problema, verdade? Gente depravada, cegada por Satanás, seducida por la concupiscencia de sus corazones. Logo de 2 meses de entrar na cadea do Pereiro, foi indultado e continuou sendo presidente de honra da Fundación San Rosendo. Compre lembrar que pouco despois de facerse pública a súa condena, a Federación Veciñal Limiar convocou unha multitudinaria manifestación de apoio a que se adheriron a Confederación de Empresarios, a Cámara de Comercio, a Asociación de Constructores de Ourense, que asegurou que Moure era, entre aspas, o referente na provincia de un proxecto empresarial, o Colexio Provincial de Mediadores de Seguros, a Asociación Provincial de Talleres e a propia Fundación San Rosendo. Segundo informou a Federación Limiar, ningún partido político adheriuse a esta manifestación en defensa de Benigno Moure. Desagradecidos. Aínda que tiñan constancia de que José Manuel Baltar tiña interese en apoiar a concentración a nivel particular. Que cíclico todo, verdade? Empezamos por Baltar e rematamos con Baltar. Quedounos un programa redondo. Foi todo. Se queren estar ao tanto da actualidade social, non perdan a próxima edición de Corazón Disperso. Ata logo, corazóns.